estivemos vendo esta páxina da Universidade de Johns Hopkins cada día e como iban aumentando estes números, non? Van 4 millóns 200.000 persoas que faleceron pola COVID, casi 200.000 casos positivos, persoas que se infectaron e que ven que desta hai un porcentaxe do 10 ao 30% que poden vivir con secuelas ou con COVID persistente que necesitan tratamentos e cuidados. É dicir, isto foi devastador, non? A nivel de dende a gripe do ano 18 non pasara nada semellante e é aterrador ver estes números, non? E non só son números, é dicir, son vidas perdidas e un desgaste socioeconómico brutal, non? Nos xuntámonos, empezamos a falar en febreiro, marzo, e organizamos un equipo internacional de investigación da COVID que tiña distintos aspectos, dende a xenética, tratamentos, clínica, é dicir, xente de moitísimas especialidades. Empezamos en Houston, na zona de Texas, despois espallouse para moitas institucións a nivel universidades, hospitais, centros de investigación de todos os Estados Unidos, e depois xa fixemos máis contactos a nivel internacional, sobre todo con Italia, con países que é onde aparecía que chegara a COVID as infeccións moito antes que en España e tamén en China, etc. Entón, fixemos como un comité máis, un consorcio moito máis grande, organizamos algún congreso, o primeiro o 17 de abril de 2020 e o segundo xa en xullo, e onde ao mellor algún de vos coñece algunhas destas caras, pero, Don Milton, experto en transmisión, está aí, sí que, foi a que empezou a facer a vacina de Moderna, no NIH, é dicir, xente que estaba empezando a investigar temas fundamentais, empezando cas vacinas na fase experimental con animais, e despois tamén nas fases clínicas. E tivemos o privilexio de organizar congresos e ter máis información de primeira mano. O 50 ou 70% dos contagios debense á fase presintomática ou a xente que nunca tivo síntomas, pero que pode transmitir. Isto é fundamental para controlar a transmisión. Pero xa había traballos en abril que demostraban que a prevalencia de asintomáticas, de persoas asintomáticas na transmisión, é que se vía que había a mesma carga viral a xente que tiña síntomas e a xente que non tiña síntomas. E ao mesmo tempo tamén se xeraban anticorpos, a xente que pasou a enfermedade asintomáticos tamén producían anticorpos, é dicir, tiñan un sistema inmune reforzado. E como se entende isto? Non sei se coñece moi ben o que é o ciclo de infección da COVID. É un pouco complexo e teño que admitir é un pouco complexo de entender, porque cambia coas variantes. Cada variante ten maior transmisibilidade, entonces a curva tamén da carga viral cambia. Este é o original, podemos imaginar que este é o original virus e que nos podemos contaxiar, estar en contacto no día cero. Menos dunha semana podemos xa empezar a producir máis copias. O virus ten un período de incubación, que poden ser 5 días, máis ou menos, e despois sobe a carga viral. É neste período onde detectamos por PCR. O test de antíxenos detectamos só cando estamos infecciosos, cando podemos infectar alguén, e hai un período de efectividade máis curto. Por lo tanto, que é o fundamental é detectar cando estamos transmitindo, porque aunque señamos asintomáticos, non teñamos síntomas, podemos estar contaxiando a xente. Entón, detectar estes días e frear, aislarnos ou todo isto sería fenomenal se o puderamos facer dunha maneira moi accesible e existen a tecnoloxía, pero hoxe en día é un poquinho cara, porque son 12, 7 euros, non vas a estar todo isto cada día gastando nestes ou cada 2 ou 3 días, pero sí, cando, por exemplo, pensas que, como a min hoxe, que vou falar en público en frente de xente, pois fago para asegurarme que no caso de que estivera infectada sin sabelo que non estaría contaxiando, momentos así excepcionais. E depois, como vedes aquí, é a curva que van subindo os anticorpos, os anticorpos e inmunoglobulinas, que isto é cando estamos recuperados e xa non somos PCR positivos. Que pasa hoxe en día? Temos a Delta, e isto cambia todo completamente, cambia moitas cousas.
Estes gráficos foron sacados deste grupo de investigación de covariants que ten os datos das variantes e a incidencia de cada país, podedelo atopar. E como vedes aquí, esta era a variante británica, que foi moi predominante dende xullo do ano pasado hasta abril deste ano, hasta xaneiro, despois xa empezou a lambda, a ganda, bueno, eran distintos nomes dependendo do país, despois viñeron co alfabeto este griego, e hoxe en día en verde, vedes aquí, que é a delta, non? E a delta é moi impresionante neste sentido, non? Porque, bueno, ora vos conto por qué, pero cambia moito o panorama do ciclo infectivo. Esta é unha gráfica que diseñei eu en función a toda esta información, que temos a carga viral en vermello do virus novo, vamos a chamar así, do SARS-CoV-2, que a variante Delta, que sobe moitísimo, polo tanto é máis infectivo, pode agravar a enfermedade moitísimo máis na xente que non está vacinada. Pode levar a xente que sin vulnerabilidades para o hospital, xente nova que se infecta agora coa Delta, isto ao mellor se infectara coa anterior versión do virus non lle pasaba. É dicir, a gravidade é maior, a infectividade tamén, é dicir, o período de infectividade dura máis tempo. O test dos antíxenos ao mellor dá positivo durante uns días máis. E ben, todo son factores a ter en conta para incrementar as medidas de protección no que se poden. Porque ora van ser os máis vulnerables a isto, non? Porque o resto da xente máis ou menos vai estar vacinada. E hai que facer aínda maior, fincapé maior protección para nos colexios, maior en relación incluso ao ano anterior, non? Porque vai ser aí o nicho. Isto é o que se comenta entre os grupos. Xa hai 4.000 millóns de doses administradas, e isto é bestial, é incrível, dependendo dos países. Escribimos unha carta fai menos unhas semanas, un grupo liderado por Jeff Lazaros, que é un investigador da ISB de Barcelona, de saúde pública, é un experto en saúde pública e vacinas e demais, e coordinou este grupo de traballo na que teño a sorte de colaborar con eles, e publicamos este artigo en Communications Medicine, que é do grupo de Nature, e que facíamos unha serie de recomendacións para distintos grupos sociais en canto á vacinación, que é moi importante ter vacina xa e acelerar o proceso, e sobre todo non deixar grupos atrás. Escoitaron estes días que nas novas que a xente que temos a vacina que nos podemos infectar. Isto era algo non pensable coa versión anterior do virus original, pero coa Delta pasa. Outra vez. Entonces hai que replantearse todo un pouco mellor. Estes datos proporcionounos a CDC o outro día. É dicir, que as persoas vacinadas que se infectan da COVID ten unha taxa de hospitalización inferior ao 0,03%. E destes, a mortalidade da xente que está vacinada é do 0,0005%. É dicir, xente ca vacinación completa. Iso é para que se fixen realmente que as vacinas que son boas. Isto se comparamos con outras probabilidades, pois é menor que nos caia un raio ou que nos morramos da gripe, sin dúbida, ou que nos pique unha avispa, ou que teñamos un accidente de coche. É dicir, son anécdotas e números e porcentaxes que para dar a entender que realmente as vacinas que son boas, e que protexen, e que é importante a pesar de que nos infectemos estando vacinados. Cando respiramos o virus, entra polas nosas fosas nasais, como veis aquí, e quédase neste epitelio, no epitelio respiratorio. Que pasa? Que estas células epiteliais poden inflamarse e danar o nervio olfativo, o epitelio olfativo. O epitelio olfativo xa estamos falando do nervio do bulbo olfatorio, do nervio olfativo. Isto xa é cerebro, isto xa é sistema nervioso central. Entón, esta é unha das vías de entrada do virus. Non hai outras que tampouco vou aí a falar dela, pero esta é unha fundamental. Hai pérdida do olfato como un dos síntomas da COVID. Isto é unha indicación de que estamos tendo un dano neurolóxico xa. Os síntomas neurolóxicos que pode haber, dende pérdida do gusto ao olfato, os dos primeiros síntomas na fase aguda, ata dor de cabeza, confusión, pérdida de gusto, encefalites, inflamación no cerebro,
pois xa poden ser máis graves, non? Hai un porcentaxe de hospitalizados, o 3% que sofren un ictus, hai moitos estudos xa deste calibre, para min os danos neurolóxicos é o problema número 1 dos efectos da COVID, non? E hoxe en día xa se sabe que a xente que tiña Alzheimer de por sí e que enfermou da COVID, pois a súa demencia evolucionou, avanzou moitísimo máis e ten máis pérdida de memoria, etc. Probablemente en 2 ou 3 anos poidamos ver máis casos de Alzheimer, é dicir, neurodegeneración que é bastante importante. E pois tamén a conexión cos intestinos, cambios da flora bacteriana en relación ao cerebro é outro tema de investigación no meu laboratorio, que estamos a mirar distintos probióticos de como mellorar isto. Sabemos que o 80% da xente que requeriu hospitalización pola COVID pois non tiñan déficits de vitamina D. Por tanto, é moi importante ter un complexo vitamínico, que ter un sistema inmune reforzado para evitar isto, non? Que significa COVID persistente? Son cando se identifican síntomas cando pasas a enfermedade e que non desaparecen. Pode ser unha razón. Ou pode que pasaras a enfermedade como un catarriño, como nada, e despois, meses ou semanas despois, apareceche algo. Ou perdes audición, ou tes mareos, ou tes tose. E isto é o que se denomina como a COVID posaguda, COVID persistente, COVID de longo recorrido, e para min é un tema que vai ser o tema dos próximos anos. Moita xente vai se ver así. Que pasa? Que cando considerase COVID persistente, se despois de 4 semanas, de un mes que te infectaches da COVID, pois tes algún tipo de síntomas, non? A maioría das persoas que sofren COVID persistente son mulleres, como un 70%. A COVID afecta máis na fase aguda aos homes e máis ás mulleres na COVID de largo recorrido. E ben podedes ver aquí deste montón de bolas, dende fatiga, dende dor de cabeza ata náuseas, vómitos, todo isto pasa semanas, meses, hai datos ata un ano despois de ter a infección. Hai xente que vive con todo isto. E isto é un desgaste, é un problema socioeconómico de saúde pública impresionante, porque a xente non rinde nos traballos, ten esta fatiga crónica a maioría da xente. E como veis, tiven a fortuna de traballar con estas doutoras, Sandra, Angie, Carol e Rosalinda, que eran investigadoras, son doutoras de distintas universidades e hospitais en Estados Unidos, no Karolinska, en Suecia, en México, e que empezamos a analizar todos os traballos que había da COVID persistente para chegar a estas conclusións. Por lo tanto, a fatiga, a maior parte da xente ten fatiga, iso é o máis común, dores de cabeza, trastornos da atención, caída de pelo, problemas respiratorios, etc. E Talía, que se me olvidou esta rapaza aquí. Pois estábamos moi contentas de que sacar estes datos, pero sobre todo de mandar esta mensaxe. Non é pasar a COVID e non pasa nada, ou pasala asintomático, ou pasala con síntomas leves, é o que poida pasar despois. Estes datos foron sacados, a maior parte, isto era todo no ano 2020, entón os datos que tiñamos eran de persoas que requeriron hospitalización. Polo tanto, sabemos que 8 de cada 10 que requeriron hospitalización ten un tipo de síntoma de COVID persistente. Os datos de hoxe en día é que é o 10% ou 30%, algo que tamén é bestial, que é un índice, un porcentaxe moi alto, da xente que pasou a COVID, sin requerir hospitalización. Por tanto, imaginadvos a nivel de saúde pública. Este tamén é outro traballo que fixen con o meu amigo aquí, Guillerme, que era máis dedicado aos cativos, que tamén comparando os adultos cos cativos. Indudablemente os cativos pasan a COVID máis leve ou asintomáticos, pero cando polo menos o 53% deles que pasan a COVID teñen un síntoma que se manifesta semanas despois.
Estamos agora a facer unha metaanálisis para recoller todos os traballos que existen no mundo en cativos e facer outra metaanálisis para sacar máis datos, procurar máis información. Por lo tanto, isto que significa? Que, por exemplo, hai nenos cativos que teñen un 19% neste traballo que tiñan insomnio, que se dormían, non? Que teñen dor de cabeza, o 10%, é dicir, distintas palpitacións e todo isto, non? Entón, que pasa? Cal é o problema? Que naide o asocia coa COVID ou haber pasado a COVID, porque ao mellor nin se enteraron de que os nenos ou as nenas pasaron a COVID. Entón, que pasa? Que hai que estar atentos, non? A estes síntomas, porque é mellor tratalos ou miralos canto antes, e, por lo tanto, hai que facer un seguimento, tanto os mestres nos colexios ou os pais nas casas, e se saben ou sospeitan que pode ter algo, pois hai que acudir ao médico. Xestionar a COVID persistente será o desafío da saúde pública nos vindeiros meses ou anos, podo dicir, non? Que hai algo que hai que atallar, e como? Pois como fixemos coa da COVID, non? Dedicando diñeiro a investigación e traballando duro para solucionar este problema.